son Jorge Coira, que son, bueno, director, guionista e montador, son as tres cousas que fago basicamente, fundamentalmente director, pero sí que tamén traballo en montaxe. Eu son Sandra Sánchez e son directora e montadora. Non, que un pouco o que ten a montaxe diferente o mellor de outras disciplinas é que igual a técnica ten menos importancia, non? Que pasa, por exemplo, na fotografía que hai que saber moito máis de aspectos técnicos, pero na montaxe o aspecto técnico máis a ferramenta... Sí, está como máis por debaixo, non? Para poder currar necesitas que estea todo ben organizado, que funcione ben técnicamente, pero logo... O programa de edición é unha cousa fácil de utilizar, que en realidade non son difíciles, home, chegar a determinadas complexidades, igual sí, pero xa o que é montaxe é cortar. Como un escritor nunca lle preguntas, e con que programa escribes? Con Word ou con OpenOffice? Exacto. Que máis dá? Eso a ferramenta. Sí, eso é o que menos importa, non? E montaxe non é cuestión de opinión, é unha cuestión de gustos. A xente vai a ver unha película e di, que guai a fotografía, os actores estaban genial, o director, moi ben esa tal. Pero despois hai alguén que salga dunha película e diga que ben montada estaba esa película. Si a peli funciona, é dicir, é que está ben montada, non? Cando chama a atención a montaxe dunha peli, cando hai moitos cortes, non? Que montaxe tiña a peli. Bueno, claro, porque hai moita fragmentación, entón a montaxe chama máis a atención, pero hai montaxes moito máis pausados ou que non necesitan, digamos, desa continua fragmentación e que ten unha montaxe moi traballada, moi reflexionada, moi elaborada, non? Porque é máis un aspecto narrativo, claro. Sí, bueno, de feito, sou completamente consciente de que, claro, levei un Goya por montaxe. E sí, que foi en gran medida porque unha peli dun nivel de fragmentación altísimo e que tiña escenas que iban a unha caña, sabes que había eso, de repente os planos eran de menos dun segundo e se montando esa velocidade atroz se consigue que teña lectura é como, uala, pero realmente puros fogos artificiais. De feito, eu teño desa peli en gracia, pero eu teño a sensación de que as escenas, desde logo, das escenas das que estou máis orgulloso non son as que están moi fragmentadas. Eu, por exemplo, lembro a primeira escena da peli, que é unha escena, é a única escena do mundo común do personaxe, a única escena na que el ainda está na súa vida tranquila, está na casa, cos fillos, tal. Esa escena foi moi complicada de montar e moi divertida de montar, porque era eso, de ter ao mesmo tempo estar xogando con 4 focos diferentes de atención e todos en paralelo. Claro, e iso é complicadísimo e é super gozoso. A mí me parecía do máis milimétrico, exacto e tal, pero claro, pero parece que a cámara simplemente está e se non as outras, nas que é unha cousa máis, cando hai un único foco de atención, por moi todo que sexa, pois é como máis fácil, ten menos curro. ¿De cuánto tiempo disponemos? Yo qué sé, la noticia puede salir de aquí a un mes, a una semana, a 2 días, ni idea. ¿Te gusta? ¿Le contamos algo a los clientes? No les vamos a devolver la inversión. Cada día eres más Si no, la cosa cantaría. Entendido, vale. Pero te gusta mucho, Le vais a colocar un fondo de los nuestros a cambio. El Fondo Europa 50, que hay que quitárselo de en medio. O uno de los mixtos, vamos. Asia, Europa, América. Ya sabes las directrices al respecto. Si ponen pegas, Marcos, Sara, le cuentas que lo hacemos en por 2 ellos, minutos en el coche. que nuestros analistas ven la rentabilidad en los fondos de sustitución y que lo por hacemos favor, por la recoged relación la mesa. personal que tenemos con el cliente. La cosa importante es recuperar esos derivados sí o sí. Niños, pues venís conmigo. Marta, los llevo yo. ¿Cómo lo ves? Nada, ningún problema, cancelo la reunión, me voy ahora para la oficina y lo solucionamos. Eres la hostia, Carlos. Sabía que podía contar contigo. Oye, llámame cuando esté hecho, que tengo que comunicarlo arriba. Venga, chao. Vale, te llamo. Porque ti como definirías a montaxe? El outro día, non sei onde lín, pero lín en algún sitio en que dicía que unha vez lle dixeran que montar é quitar as partes malas. Quitar o que sobra. Sí, quitar o que sobra. Sí, está ben. E que... Quen era? Que non me acordo quen era, pero un montador.
E dicía, claro, que a primeira vez que veu iso, que lle dixeron iso, que se enfadou, que dicía, non, é moito máis que iso, é moito máis complexo, é a narración, é onde está o corazón, onde está o ritmo, onde está a base de todo e tal, papá, pero que cos anos empezou a decatarse de que, bueno, que en certa medida era bastante iso. E sí, que é certo, claro, creo que o define pouco, o decir que simplemente quitar o que sobra, pero esencialmente sí que é iso, é sacar, é como coller, tenes a sensación de que ten máis que ver coa escultura, o de ter unha pedra, unha enorme pedra bruto, e entón quitar o que sobra, quitar, e ir quitando ata conseguir atopar a forma que estaba aí dentro, que xa estaba, que ti non a creas, xa existía, pero tes que atopala, e tes que ir limpando, tes que ir traballando, e tes que facer un traballo claramente creativo, pero en atopar o corazón que hai aí dentro. O que non está, non está. O que pasa que non tes a sensación de que en montaxe tamén pode haber outra forma de construcción que non sexa a escultura dese bloque de mármol que vas quitando que sobra, sino que pode ser o modelado tamén a partir dun trozo inerte de barro, empezas a modelar e a facer que crezca e que crezca. Quer dizer, hai dúas formas de traballo. Pero o barro xa está. Sí, é verdade. E podes dicir, falta un cacho de barro ou falta un elemento vermello, co que podes dicilo, ese cadra traeno, vaise, ródase e colócase. Pero en principio ten esa cousa de tes o material, e é xogar con iso, que por outro lado pareceme especialmente gozoso, esa parte de vale, isto é o que hai, estas son as pezas, agora vamos a empezar e vamos a buscar para ver cal é a peli oculta que hai aí debaixo, e que temos que sacala para arriba, que temos que extraela. En ese sentido tamén, por exemplo, ti que traballaches tamén tanto en ficción como en documental, por lo menos eu vexo dúas formas diferentes de traballar, obviamente, non? Porque evidentemente normalmente hai un guión previo. En ficción suele haber un guión previo. Un guión moito máis estricto e en documental un guión moito máis estricto, o que tes que ceñirte, aínda que despois poda variar, non? E en documental moitas veces ese guión non está escrito previamente, sino que se va escribindo incluso durante a rodaxe ou incluso durante a montaxe, que é a parte, digamos, máis creativa, non? Da montaxe en documental. E eu vexo un pouco así, que en documental sí que é máis quitar o que sobra, e en ficción sí que é máis construir con distintas pezas algo que xa de entrada está máis ou menos enfilado, non? Realmente, para que un plano monte sobre o seguinte, ten que haber un cambio grande en dous elementos, ou en un dos dous, ou nos dous ou en dos dous, que é tamaño e angulación. É dicir, se cambias o tamaño moito, monta, e se cambias a angulación, monta, ainda que non cambies o tamaño. A montaxe foi evolucionando, primeiro, eso porque nos anos 40, por exemplo, en Hollywood había un montón de cortes que agora non serían admitidos porque non había suficiente diferencia nesto que falamos, ou de angulación de cámara ou de tamaño de plano. Era como máis teatral, a posta en escena, un plano grande no que todo o mundo poida funcionar, e de repente pois había un problema, chegaban ata certo punto, entón facían outro e pois cambiaban un pouquiño a cámara, pero pouquiña cousa. E ocorreu no ano 58, exatamente, que Godard estaba con unha peli, a súa primeira peli, e de repente como que había planos que lle parecía un pouco peñazo o que iba pasando, entón dixo, pois quitemos as partes malas. Entón era o de, sin cambiar o plano, simplemente cortar, entón era un personaxe falaba, corte, quitaban o silencio e empataban. Entón claro, vai alguén andando e de repente pega un salto a 1,5 metros diante. Claro, eso é algo que estaría como prohibidísimo, sería de baixo ningún concepto se pode facer. Ahora estamos acostumbrados a verlo en videoclips, en todo, claro. O sea, quero dicir, E Godard era quen pon as normas, quen di que o que se pode e que non se pode facer. Que o que máis me molesta vendo algo, e máis teño a sensación de ai non, isto non está ben montado, si ves que hai un cambio de plano e que non aporta nada novo, nada esencialmente novo. Si estábamos aquí, estábamos aquí tranquilamente nun plano medio, estamos vendo perfectamente a cara do personaxe, para que vamos a ir a un plano corto se non hai, sabes, se non hai moita diferencia, non é que monte mal, senón que non hai diferencia de información, non aporta nada novo. Co cal, se non aporta nada novo non debe haber corte.
Esa é unha... Esa é a gran pregunta. Porque, ao final, realmente, o que a montaxe no que consiste en tomar constantemente a decisión de este é o último fotograma deste plano e este é o primeiro fotograma do plano seguinte. É constantemente decidir iso. Cal é o último fotograma, cal é o primeiro fotograma. E eu diría, creo que ten todo que ver coa información. Vai diso. É dicir, este plano está dando unha información. Entón pode ser que se agote esa información ou que a continuación teñas un plano que conte unha información máis interesante da que sigue contando este. Ou que matice esa información. Ou emoción, como claro, di Walter Murch. Claro, información, pero en información refírome a información é de todo tipo, porque pode ser información física de que o personaxe fai, a onde se move e tal, ou pode ser información emocional, pode ser información que leve eso, que se conte que lle está pasando ese personaxe ou que che xere unha emoción. Claro, é complicado, porque aí hai... é como que cando estamos empezando na montaxe, damoslle moita importancia ao récord, por exemplo, a continuidade. Que, por exemplo, a xente cando está empezando fai as súas primeiras curtas, é que eso non ten récord, e están como moi preocupados por ese tema, non? De que haxa unha continuidade e tal. Claro, canto máis anos tes de experiencia, máis decatas de que eso é unha das cousas menos importantes. Home, se un salto moi potente e non queres nese momento que se detecte unha sensación de corte, sí que pode ser un problema, non? Pero hai outras cousas moito máis importantes. Sí, perfecto. Por exemplo, lembro, hai anos, cando fixera a primeira peli de Año da Garrapata, o axudante de montaxe, que logo foi primeiro montador e logo foi director, un tipo moi interesante, el tiña sempre, cando chega, dábame que puña un cartel na sala de montaxe que era lo importante es el ritmo, no el récord, un tipo de Madrid, puña e tal. E eu estaba completamente de acordo, pero tiña unha certa sensación de revolución, de que guai, como mola, porque fora o récord. Claro, obviamente o importante é o ritmo, non o récord. O récord ten moi pouca importancia. Hola, mamá. Hola, hijo. Hola, papá. Que é o ritmo? Quero dicir, parece que os ritmos estamos falando de que sexa dinámico sempre, ou de que isto non ten ritmo. A mí dame un pouco de rabia cando que parece que o ritmo ten que supoñer un ritmo rápido, sí. É dicir, que sexa unha sucesión rápida de cortes para non aburrir. Eso é unha cosa que a min tamén me revienta un pouco, porque é como, parece que non se lle dá importancia ao corte. Cada corte ten que ser meditado por algo, non? De feito, eu diría que máis, hai tempos rápidos, e hai tempos máis suaves, e o ritmo é a relación duns e outros. Eso, digamos, e podes ter un ritmo armónico e que todo estea ben equilibrado e que o equilibrio entre as partes nos que un tempo vai máis rápido e o tempo máis suave que sexa unha relación armónica, ou podes ter algo desacompasado, desleixado, podes ter un ritmo torpe. Aí é onde entra un pouco o concepto de ritmo interno ou ritmo externo, que penso que sí que é moi interesante para a montaxe, non? O ritmo interno do plano, é dicir, que teña o seu dinamismo, digamos, dentro do plano, que funcionen as cousas, que os personaxes que se moven teñan un sentido no tempo, é dicir, que son eles os que marcan cando tes que cortar. A veces, hai planos secuencia maravillosos e hai secuencias que só teñen dous, tres planos que non necesitan máis cortes que esos, porque dentro do propio plano xa hai un ritmo que o marca, non? Por exemplo, en El Desconocido, a película que montaches, é unha peli moi fragmentada, pero hai unha parte bastante longa de planos secuencias, non sei se é un ou varios, na parte na que están na Plaza de Vigo e tal, que non decae o ritmo para nada, todo o contrario, porque están moi ben rodados, teñen moitísima ese ritmo interno do que falábamos, non? E aí, evidentemente, non podes
regirte por esa pauta de onde poño o corte según o ritmo me indique, non? O ritmo que me vai indicar o que está sucedendo na película, non? E de feito aí, por exemplo, hai menos dous... cortes, de repente ti verías o timeline e habería seguramente unha zona de moitos cortes e de repente unha zona de pouquísimos cortes, non? Despois dunha parte moi picada, ven un plano secuencia longo e aí, pum, entra un valle no ritmo da peli, pum, e paras un momentiño e vas como máis suave, pum, e vas detrás do personaxe, como que baixas todo para baixo, entón, e é como que hai unha certa lógica entre o que ves na liña de tempo e o que ves aí, pero aí en cambio outro, que é cara ao final, no que vai despois dun momento moi picado, entra un plano secuencia, bueno, de feito, en realidad, dos medio planos secuencias. O primeiro máis tolo, e cámara ao ombro, e que xira, e outro máis elegante. Pero son dous nos que o ritmo, o tempo da acción vai Sé cómo conseguir el dinero. ¡Nos está herido! Dile que vaya al muelle de transatlánticos ya. Dice que vayamos al muelle. A única forma de elevar o tempo non é só montar máis rápido. De feito, eu diría, como intentes elevar o tempo a base de montar rápido, vas dado. Quer decir, non vai por aí as cousas, non funciona así. Bajar a mi hija. No bajará nadie de ese coche hasta que yo consiga todo el dinero. Todo lo que nos quitaste, cabrón. Os montadores podemos dilatar o tempo ou reducilo e a veces é interesante para crear unha tensión ou para crear unha incomodidade nun personaxe que o mellor non se conseguiu como se pretendía en rodaxe. Esa incomodidade podes conseguila se a outra persona, en vez de responder inmediatamente a pregunta que lle acaban de facer, pois espera un segundo ou 3 segundos antes de empezar antes de responder, non? Ti estás creando unha incomodidade, por que tarda tanto en responder algo que debería responder inmediatamente, non? Tú me quieres, tú me quieres, e se tú contestas, sí, inmediatamente, claro que me quiere, pero se te quedas así un momento pensando... Sí, podes facer que responda antes de tempo, que responda antes de tempo e que minta, podes facer que responda no momento que diga a verdade ou podes facer que responda máis tarde e que de novo que minta. Entonces, esa intencionalidade se pode construir en montaxe. ¿Sabes el bosque de nuestra casa? A ver, el bosque ese que es como que... A ver, nuestro bosque, el bosque de nuestra casa. Pues ese es el bosque 1. Que ese bosque conduce a este bosque, que es el bosque 2. Y este bosque conduce al bosque que está al lado de este bosque, que es el bosque secreto 3. Hay hasta 5 y el bosque secreto 3 te conduce al bosque secreto 4 y después el bosque 4 y te conduce al 5 y eso es toda la montaña. Toda la montaña son bosques secretos. Oh, quieren canalizar Manuel, para que atraquen os barcos, Manuel, que o porto non ten lugar, Manuel, que xixo eso, Manuel. Tamén queretes de río, Manuel, embarne con Manzanares, Manuel, para traer a Cibeles, Manuel, a pescar os calamares, Manuel, que quiso eso, Manuel, O son e a imaxe non ten que ir para ellos, poden traballarse dun xeito distinto por distintas razóns durante a montaxe. De feito, eu diría, non só poden, sino que realmente
é máis interesante en canto máis se traballe con independencia, é dicir, porque consigues máis capas. Se a información que che aporte a imaxe e a información que che aporta o son é a mesma, vale, non é que sexa un problema, pero é máis aburrido. Se consigues empezar a separar iso, empezar a enriquecelo. A facer crecer un pouco. Tamén incluso o contrapunto, a veces funciona o contrapunto, non? É dicir, unha escena moi dramática, pero que esteamos escoitando un audio que provoque en sí mesmo risa, ou escoitar risas, ou escoitar... Sí. Me lembro unha escena que rodaran entre bateas, que era un asesinato, e puxemos imaxes de Gila, e estaban vendo a tele, de forma que mentres estaban pegándolle tiros a un tipo no chan e o tío chorando, tío, esas risas dos chistes de Gila. ¡Dame esa pistola, Cona! ¡Dame esa pistola! ¡Solta! ¡Ah! ¡Ah! ¡Cala, cabrón! ¡Cala, hostia! ¡Cala, cabrón, hostia! ¡Cala, cabrón, hostia! ¡Cabrón, puta que te parió! Eu, por exemplo, na miña peli Tras as luces, que foi o caso máis extremo que vivín de montaxe, porque tiña 225 horas de material e claro, só poñer en play aquelo e velo levoume 3 meses. E aí sí que realmente ves que o material do que dispós ten dentro moitas posibles películas, non? Escoller unha creo que foi o máis complicado, e aí sí que foi un proceso realmente onde a montaxe tivo un peso importantísimo no que foi a creación da peli, non? Porque eu baseime máis na observación durante a rodaxe, ainda que evidentemente tiraba por un camiño ou por outro según o que estaba sucedendo, pero foi na montaxe onde se escribiu realmente esa película. As personaxes facían unha viaxe física, non? Eran feriantes, entón, con esa viaxe, digamos, cronolóxica, eu fun poñendo feitos que iban sucedendo, marcando con post-its e asignei unha cor ao personaxe que tiña máis o peso en cada... O protagonista da escena, digamos. Onde eu pensaba que estaba máis o peso da escena, non? Serviume de moito ver así por cores, non? Claro, que realmente esa cuestión, o de conseguir ver o total, claro, que é o máis difícil. Claro. Además, visualizar o total na parede, non? Claramente o gran perigo deste traballo de perder a perspectiva. E pérdese, todo o mundo a perde, imposible non perder a perspectiva. En 18 comidas pasaba un pouco o mesmo, e era ficción, pero casi non tiñamos 200 e pico, pero si tiñamos 90 horas de material. Pero era ficción, pero a partir de improvisación, co calé tamén moi parecido o que pode ser a non ficción. Sí, eu, por exemplo, lembro esa sensación de estar escribindo a peli, tivena clarísima e máis que nunca en 18 comidas, porque realmente era o de... Nós tiñamos as historias, pero cada unha tiña o seu desarrollo de inicio a fin e cada unha por un lado. Galicia, Vladimir Torres, gran actor de reparto e posiblemente de futuro. Os dous aí, Vladi, que por certo, el non creía que foses co irmán meu. Aí o tes, o mesmo Vladimir. O encadenado e como se funde unha imaxe sobre outra pode xerar maxia, pode xerar cousas moi potentes, pode... Sí, o que pasa é que penso que aos montadores nos gusta o corte. Sí. Porque claro, o corte é o que define o punto exacto, quero dicir, non é ningún fotograma adiante, ningún despois, é o punto exacto non que hai que cortar. Creo que algo como é un paso de tempo ou tal, pódese contar tamén o corte, non? Sí, sen dúbida. O que pasa é que sí que é verdade que bueno... Pero no cadenado xurden tamén cousas... A mí, por exemplo, a mí pasoume en El Desconocido, e a verdade que agora o que penso, nunca lle preguntei a Dani como imaginara, se esa secuencia pensara para corte duro ou para encadenados, pero é unha escena na que está, que basicamente o que se conta é o personaxe de Luis empeza a chamar a un montón de xente para venderlles, para intentar sacarlles pasta, basicamente. Entón unha escena con elipses internas. Rodárono con el facendo unha chamada e a continuación outra e a continuación outra, en un par de planos moi curtos, e podíase montar, é dicir, a primeira opción máis obvia parecería a de corte duro, a de jump cut. Tes e vas... Pero de repente, eso, cando veía o rollo e con algún movimento de cámara, dixen, ostras, vou probar con encadenados.
Tenemos un Vale, nuevo pues producto que 25.000 estamos euros. ofreciendo a los clientes. No estoy interesado. Lo consulte con mi mujer. Segura, garantizado. Son nuestros ahorros, no podemos permitirnos riesgos. Ya. No hay ningún riesgo en absoluto, Alicia. Te lo digo en confianza. No hay, ¿Y es seguro esto? no hay completamente seguro, te lo aseguro. Pero de repente empezan a xurdir cousas novas e como que algo que deixaches colgado volve a reaparecer como de forma medio máxica. Quer decir, creo que se poden conseguir cousas que non se consiguen de outra maneira. Non, está claro. Eu teño moitas veces a sensación de querer exprimir e quitarlle a última gota que teña o material. Sí, porque ti tamén es dos que revisa todas as tomas, hasta as malas para buscar, porque igual necesitas un momento, un instante que tes que sacar de aí. Sí. Eu tamén. Resistir, unirse y luchar. A la dictadura hay que derrotar. Contra el fascismo, contra el capital. Por el socialismo y la libertad. Hai unha peli que montei que é Migas de Pan, de Manane Rodríguez, que había unha secuencia que preocupáballe especialmente a ela porque era unha secuencia cun neno pequeno de 3 anos que fora un desastre en grabación porque o neno estaba, pero non tiña que falar, tiña que escoitar, pero claro, cada cousa que lle decía a actriz que facía da súa nai era como reía, daba a volta, caía para atrás, tal. Era unha escena supuestamente dramática e tal. E foi unha desas secuencias que antes de terminar a rodaxe ela chamoume e me dixo, por favor, monta ti esta secuencia a ver se funciona, porque teño que repetir, ¿no? Claro, teño dúbidas de si isto vai montar e ao principio cando vin o material pensei que non iba a funcionar porque había eso moito descontrol, o neno non paraba de moverse, a actriz todo o texto, claro, ela mesma se desconcentraba e tiña que volver a empezar. Pero eso fixo que a montaxe da secuencia levara un xeito distinto ao que tiñamos previsto anteriormente. Quedou como moi fresca porque saltamos o raccord, fixemos varios cortes sobre o mesmo punto de vista, e de repente a secuencia collín, por exemplo, momentos nos que a actriz estaba xogando co neno fora supuestamente fora de acción, que estaba xogando con él igual para entretenelo, non? Que lle cantaba unha canción ou lle decía tal, e eses momentos lle deron a secuencia de repente unha frescura, unha espontaneidade que hai moita xente que ve a película que di, ai, a secuencia do neno, que bonita, que tal. Entón, realmente, en montaxe sí, a veces aparecen cousas así que non esperas e que fan crecer a propia secuencia, non? Sí. E podes sacar incluso, que esa é a maxia da montaxe, momentos de outro momento, quero dicir, de outra escena, que non ten nada que ver, que é unha mirada, unha escoita. Sí, ou dunha cola. Ou dunha cola que xa se cortou e que xa supuestamente non era válida. Pode dar outra... Eu creo que nunca montei nada, no que non utilizas en algún momento unha cola ou algo fora de sitio. Es igual que te gusta más, Nochebuena o Festival del Cole. Es que Nochebuena, sí o sí. Nochebuena. A ver, como é un material Jorge máis eu ou varios montadores distintos, probablemente farían montaxes distintos, porque somos seres humanos distintos, con olladas distintas. Un bon montador, eu penso que ten que ter bastante paciencia, porque é un traballo laborioso e non se leva ben coa impaciencia, coas presas, non? Pero sí que é verdade que é necesario ter esa paciencia de revisar o material moitas veces, de buscar no material, exprimilo ben, e buscar esos momentos máxicos no material para resaltalos, non? É un traballo de estar na sombra, é un traballo que nunca se valora polo que decíamos de que é difícil percibir cando unha película está ben montada. Non precisas ter unha gran inventiva, precisas saber narrar.
Ainda que é verdade que hai películas non narrativas que se traballan desde outros aspectos, máis igual relacionados con esa parte intangible da que falábamos antes, que pode ser máis poéticos ou máis expresivos ou máis emocionales. Bueno, aí temos moi pouca representación femenina, sobre todo na dirección, non? Na montaxe penso que hai, non sei cifras, pero penso que hai máis porcentaxe de mulleres, quizáis porque estamos na sombra, porque parece que é un traballo máis meticuloso, esta cousa que se nos suele atribuir ás mulleres, non? Isto de ordenar os materiais, esta cousa, cando en realidade tamén hai unha parte importante de narración, non? Donde realmente si se ven máis diferencias é na dirección e no guión, e penso que iso é algo que debería cambiar, porque o que determina realmente os contidos do que se está, é dicir, a mirada sobre o mundo, a mirada sobre as personaxes femeninas, sobre, en fin, sobre todos os feitos que sucedan na película e na vida, non?